Aquí acabamos de encontrar unhas setas de lengua de boi, lengua de vaca. A Serra da Fontaneira é terra de cogomelos con selo de calidade, o do Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica. Os requisitos ten que estar libres de contaminación, bueno, como por exemplo isto que está sobre 1000 metros de altura, e, bueno, que non anda, está todo limpio, todo virgen, está o monte virgen como toda a vida. En ecológico teño 800 hectáreas escritas. E entonces, claro, unhas 400, casi 500 aquí. E o resto, 300 e pico no Concello da Fonsagrada. Estamos en época de colleita e é preciso facelo ben. Hai que cortalos con coitelo, non arrancalos. Esta seta hai que, bueno, como todas as setas, hai que cortalas. Porque cortalas, e claro, xa che salen perfectamente limpias. Se non poden ser todas, e ademais, onde cortas unha, os 8 días máis ou menos, volva a haber outra, volva a dar outra cosecha. A recolección sostible de cogomelos é un importante motor da economía rural. Este monte un ano bon ao mellor, pois dá, non sei, pero ao mellor 30 ou 40 mil euros. Aquí temos calidade e variedade. Esta é a trompeta do amor, outros chaman de trompeta da morte, outros chaman de trompetilla, é unha das setas, porque é unha seta moi delicada, moi aromática para comer. É unha seta que está moi rica. Polo seu sabor tamén é moi apreciada. É da mesma familia, Cantarella ostivarius. Esta é tamén unha seta exquisita. O cesto só poden ir as que se coñecen con seguridade. Bueno, pois aquí temos un exemplar de boletos pinícola. Xa está un pouquiño grande, pero bueno, está en perfectas condicións para comer. Esta é unha seta moi rica. Nun sitio son pinícolas e noutros é dulces, que é a diferencia que ten, que esta é máis oscura e esta é máis clara. Hai especies que se reproducen todo o inverno, e se chove, mellor.